Que sería do San Benitiño de Lérez sen a súa popular romaría? Durante a xornada de hoxe repartironse 800 kilos de mexillóns e máis de 1000 racións de empanada. Empanada e mexillóns. É o que queira repetir, repítio igual. Me parece a mí que con isto xa casi podo comer. Pero doulle outra volta e xa está. Pois uns poucos de mexillóns e un pouco empanada. Ten boa pinta, non? Buísima. Ademais, a esta hora, senta de película, senta de morde. Mejillóns e unha empanada de misteriosa. Os mejillóns riquísimos, a empanada buenísima, moito ambiente, un día extraordinario, estupendo, de todo moi ben. De momento os mexillóns e esta empanadiña e agora temos que comer o pulpo, como comprenderás, porque unha festa sin pulpo non é nada. O viño agora imos probar. Eu creo que está bueno tamén. Ata a praia fluvial do Lérez achegáronse centos de persoas de todo o panorama nacional. Hoy estamos comiendo los mejillones, que están muy buenos, y las empanadas gallegas. Nosotros somos canarios y estamos asombrados con esta fiesta tan guay, a orilla del río, de la ría. Esta está bonito, muy bonita. Esto es un sitio maravilloso, la camaradería que hay aquí, la gente pasándolo estupendamente, y encima el día que tenemos hoy extraordinario, no se puede pedir más. Maravilloso o ambiente, mira. Xa ves, son moi animado todo isto, é a primeira vez que vimos, pero de maravilla. Estaba buenísimo. Pues mira, mis mejillones, la empanadita y ahora un pulpito y un albariño. E aínda que esta romaría foi cambiando moito co paso dos anos, hai cousas que nunca cambian. Nós vimos aquí, bebemos un vasiño de albariño, comemos. Agora que tamén traemos comida, Nos traemos aí bacalao, traemos polo, traemos o que fai falta. Unha xornada festiva que, ademais, este ano contou con moi bo tempo, alo que obrigou a máis de un a buscar un recuncho onde resgardarse. Bueno, vaise levando ben, temos árboles para poñerse á sombra e non hai problema. Hai cando esperas un pouquiño a cole e tal, pero ben, lévase ben. Sí, non se esperaba, pero hai que aproveitalo, porque mañán o pasado xa non hai. Aquí, cando ven o sol, hai que aproveitalo, e andar co paraguas para o día seguinte, que non sabes o que vai pasar. Temos o río aí ao lado, e podemos bañarnos. O alcalde tampouco quiso perder a oportunidade de desfrutar deste gran ambiente festivo. Eu creo que é un espacio natural impresionante e que a xente disfruta, non? Disfruta da degustación de mexillóns e de empanada, pero sobre todo disfruta da compañía e do espacio, non? Que é un sitio moi agradable, con sombra de carpa e sombra de árbol, que é sempre moito máis agradable que a de carpa. Eu creo que é un espacio de convivencia, de romería, de estar aquí, que moitísima xente se acerca aquí, porque a verdade é que é moi agradable, non? Inda que estamos nun día, este é o día de máis calor de todo o verán, de momento. Cadrou así un pouco mal, pero bueno, habendo sombra e habendo viño e habendo cerveza e agua, non pasa nada porque se pasa o tempo rapidamente, non? E así, cos mexillóns e a empanada na boca, remata unha edición máis desta romaría, na cal tampouco faltou a música tradicional, grazas aos grupos Os Alegres e os gaiteiros das Rías Baixas.